17 de novembro do 2025 estamos na comarca de Valdeorras, en San Vicente de Leira, esta aldea que quedou completamente arrasada na vaga de lumes do pasado agosto. Estamos aquí da mao de Noticias Dispersas e Radio de Liberdade para coñecer da man dos veciños que pasou nestes 3 meses, en particular, como se comportaron as administracións, que resolveron e que non, da súa voz e da maneira que mellor poderemos sabelo. Así que vamos alá. Este pobre tiña vida, tu ves as poesías... É grande. A ver, se arderon 120 viviendas, xa me dirás tú o que hai. Esta é a casa onde... A túa? Esta é a miña casa. Marchou toda. Non, xa ves o que quedou. O piso de castaño. Dicías tú que esa madeira que xa non se volve a recuperar. Non, esa madeira é que agora non hai. Isto todo, a ver, era feito polo meu pai. Quedou todo aí, pero máis eso é a casa o que esas paredes contiñen ya todo o que... Que significan para ti, non? Exacto. Pues, para mí era a mellor casa do mundo, porque que pasei a miña infancia, a juventud, todo, hai que pasei todo. Ese día, como desaloxaron vos de aquí, Domingo? A ver, desaloxámonos nós. Mira, esta señora... Como se chama vostede? Perdóneme. Esther Nogueira González. Hola, Esther, moi boas, eu son Iván. Non me ve? Ten pouca visibilidade. Vale, non pasa nada, con que me escoite, perfecto. Escoito. Perfecto. Vostede que estaba comendo, decía? Estábamos empezando a comer, por certo, estábamos comendo pulpo. Non se esquezo que un estaba facendo ese día, me imagino. É unha vida. E chegou esta señora dicíndonos que tiñamos que deixar a comida e marchar, que estaba no meio. E marchamos. Tiñamos o coche e quimos, marchamos, non levamos máis co posto. Isto foi unha ratonera. Era un paso de emergencia que fixo en Navidades. Por aí por onde salistes. E foi por aí por onde salimos todos, non uns, todos. E gracias que tiñamos ese paso por arriba, que non lo fixo o alcalde de Villamartín, senón xa non podíamos escapar naide, quedábamos aí que todos. A casa dos meus pais tamén está por aí toda ardida. Onde me criei, onde tuve os primeiros fillos, os meus fillos naceron aquí, tamén está toda ardida, é todo o que había ali, todo nos quedou ali. Ese día non nos olvido máis. Non. Quería che preguntar, como decíamos, pasaron 3 meses. Sí. Que se fixo aquí desde eses 3 meses? Pois que non fixeron nada, abandonados totalmente. Me chamaron en medios de comunicación para vir gravar o que estaba feito. Cando dixen que estaba como cando viñeran, dice, bueno, pois vamos a esperar a ver se fain algo, porque, claro, digo, se poden botar as imágenes que tiñan, porque está todo igual, só quitaron os para poder pasar, e polo medio do pueblo hai cachos que non se pode entrar aún. Veu un señor que era reportero gráfico, estuvo cubrindo a guerra de Bosnia, e cando chegou ele dice, estou nunha zona de guerra. Rosana, eres alcaldesa pedánea deste ou non? Recientemente pedánea do Pobo. Es que é necesario que haxa un cargo como este? Creo que era necesario que houbera unha representación do Pobo ante moitas persoas que insistían que o Pobo estaba completamente abandonado, e para nada non está abandonado. Desde a visión de alguén que non veu aquí nunca, isto non parecía abandonado. Quer dizer, o que vexo dos restos que quedan, a mí non me parece que fora un pobo que estuvera abandonado. Que non estaba abandonado. Claro. Hai moitísima segunda residencia que pola cercanía aos núcleos principales, como é o barco, pois aí foi unha vivenda delas. Acabase de desplomar, que non sei se escoitarán o sonido que estamos grabando, pero, bueno, de todas estas ruínas que temos detrás, que é a visión máis impactante desta aldea, de feito está fumegando agora mesmo, debe ser aquí, esta de aquí atrás. Era esa parede. Empezaron a caer as paredes.
Bueno, máis coas choias que eso, a auga erosiona, non? Todo o que a... Evidentemente, vedes que está todas as construcións tradicionales dos povos de toda a vida, pois Vamos de volta para arriba. consecuencia Da deixadez, non? das xestións das administracións que invitan a que o abandono dos povos, a que a xente xa por desmoralización pois termine deixando o seu propio arraigamento, o seu propio hábitat de vida, o seu medio rural, pois termine, prácticamente invítanos a outro sitio, Marchar. a outro sitio mellor. Bueno, isto entendo que é un continuo desde as últimas semanas, non? Pois sí, simplemente que non lle caiga ninguén veciño, porque por aquí vive algún veciño e, como podedes comprobar, pois está paseando con estas vistas impresionantes e con riscos. Fixemos unha reunión aos veciños do pobo para valorar o que se fixo, o que queda por facer e o que está por vir. Porque sí, fixeronse moitas cousas, por aquí viñeron moitas persoas, moitos políticos, moita xente, moitas visitas, prometeron, desprometeron, cumpriron, sí, é verdad, cumpríronse as primeiras axudas, pero non son suficientes. Eso sí é o que queremos transmitir como veciños, que esas axudas que sacou a Xunta de Galicia non son suficientes para reconstruir nin primeras vivendas, nin segundas vivendas, nin todo un pobo no estado actual que está. Por canto pode ser unha axuda das que está dando a Xunta para primeiras vivendas, por exemplo? Como máximo, por primeiras vivendas, 132.000 euros. Aí vaiche todo. Búscate la vida, eles fanche un ingreso e a persoa víctima, neste caso a víctima, pois tens que te buscar un poquinho a vida. Non hai ningún tipo de asesoramento? Todo se vai. Asesoramento como non te busques ti a vida por como así estamos. O único que temos agora son dolores de cabeza. Como facer con esas propiedades? Llevo varios expedientes aquí en esta zona y ahora estamos viendo pues algunas otras casas que hay que arreglar. Unha vez recibida a axuda, eles, en caso que se lle conceda, contactan contigo para saber, Efectivamente. para facer o proxecto. Para facer el proyecto, darle precio y pactar al final pues para hacer el trabajo y volver a tratar de darle la vida que se ha ido con estos incendios, claro, porque es que realmente es un patrimonio que ha quedado totalmente perdido. Este é un exemplo tamén dese... Sí, es que todo este tipo de muros es que ya yo no los considero que sean recuperables. Tá, compañero, moitas gracias. Sí, bueno. Ahora os que teñen estas competencias, a ver se nos agilizan os trámites para poder nos seguir vivindo na nosa aldea. Todas son trabas burocráticas. Para que acaben de caer as casas e que non restauren nai das casas. É a sensación que me dá. Ademais, o que estou vivindo, porque son 3 meses. Que dixeron que non iba a vir naide, porque aquí nos chamamos e dixeron que nos apañáramos, a última que chamou, dixo que nos apañáramos como pudéramos, que aquí non iba a vir naide. Iso é textual? Palabras textuales, o que pasa que que tiñas que haberla grabado. Momento non pensas en gravar unha chamada? Había que gravar. Eu sentíme como se nos deixaran para que ardéramos aquí. As casas, que a xente toda. Por Dominga, moitas gracias por contárnoslo. Pois gracias a vos, se lle das voz a isto, super agradecidos. Porque aí está arderon aquelas casas, esta de aquí non ardeu, e ardeu